Hoxe imos contar unha historia dos tres porquiños, os tres porquiños, que dan na casa. Pois ben, unha mañá calquera, despois de que os tres porquiños xa remataran todas as súas tarefas, puideron saír a xogar. Anduveron corre que te corre por ali, corre que te corre por alá, pero de repente apareceu por ali un estrano. Era un virus que quería xogar con eles. Era o coronavirus. Eles, como non o coñecían, decidiron marchar correndo para a súa casiña e meterse dentro dela. Iso foi o que fixeron. Esperaron e como o virus se aburría porque non tiña con quen xogar, por fin marchou e deixounos tranquilos. Como o virus xa non estaba, os porquiños puideron saír da súa casa e puxéronse outra vez a xogar, a traballar e a facer a súa vida normal. E colorín colorado, esta historia dos tres porquiños está rematada.